A Deputación de Pontevedra celebrou esta mañá o seu primeiro pleno telemático. Os membros da corporación gardaron un minuto de silencio en recordo das vítimas do coronavirus e como mostra de apoio ás persoas que están a sufrir a doenza. A presidenta provincial tivo tamén palabras de apoio para eles e tamén de recoñecemento para todos os que están a traballar nestes momentos complicados. Entre eles, salientou o labor de todo o persoal de institución por manter en marcha mal o estado de alarma. Por suposto, tamén puxo en valor o papel dos sanitarios. Quero facerlle un recoñecemento a todas as persoas que están garantindo os servicios esenciais na sociedade, moi particularmente as sanitarias e os sanitarios. Hoxe, si xa o éramos, somos máis conscientes que nunca da necesidade dunha sanidade pública forte, con recursos, e facerlle un recoñecemento a todo ese traballo que realizan. Recordar tamén as persoas que hoxe están padecendo o COVID, todas e todos desexamos que se recuperen pronto. O líder do Grupo Popular apuntou que nestes momentos toda a sociedade debe remar unida na mesma dirección. Jorge Cubela apoiou as palabras de Carmela Silva, dixo que hoxe tamén é a súa presidenta. Nos sumamos a todas as palabras da nosa presidenta, que hoxe é a nosa presidenta, a presidenta da Diputación, e creemos que todos os cidadáns e as institucións temos na nosa man frear esta pandemia. A sociedade civil e a administración debemos ser unha ponte máis na loita para conter esta pandemia sanitaria, social e económica do coronavirus. A socialista quixo recoñecer o xesto dos populares, indicou que mensaxes como a de hoxe quedarán marcadas na historia de como a institución provincial soubo estar á altura nestes momentos difíciles. A min non me costa nada, senón todo o contrario, facer un recoñecemento ao comportamento dende o día que se declarou o estado de alarma e hoxe mesmo esta intervención. De verdade que eu quero que isto sirva como un exemplo de como hai que facer as cousas. Ademais das referencias á crise sanitaria e da aprobación de asuntos ordinarios, na sesión desta mañá tomou posesión como deputada a socialista Ana María Mejías, en sustitución de Isaura Belairas.